como vos dicía, vamos a falar dun festival, xente, anotade, o primeiro de todo, antes de dicirvos que festival é, anotade 3 días, 23, 24 e 25 de agosto. 3 días cheos, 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 pero cheísimos, cheísimos de moita música. O primeiro día, se é como ano pasado, dende as 7 da tarde, máis ou menos, hai música. Sábado e domingo, dende primeirísima hora da mañán prácticamente, ata a ultimísima hora da tarde, noite, hai música. Anotade o lugar, Boimorto, na Coruña. E anotade o nome dunha das mulleres máis destacadas do panorama musical galego, da historia deste país, da historia peninsular e da historia do puto universo, como é Luz Casal, e sobre todo, xente, anotade o Festival da Luz, que é o festival do cal vos quero falar agora, do cal vos quero comentar cousiñas, porque, como vos dicía, anunciaron esta semana o primeiro adianto de cartel do que vai a ser a súa nova edición. Un festival que é de carácter solidario, cuxa recaudación vai destinada a diferentes asociacións benéficas. Conseguiron este ano, o ano pasado, 90 e pico mil euros, que foron para a asociación Down, se non me equivoco, e depois para Cruz Roja e diferentes asociacións de Boimorto tamén. E aparte é un festival moi familiar, no cal se poden ir con nenos, os nenos teñen unha zona específica para eles, hai espacio brutal, hai moitos sitios para comer, hai 4 escenarios e a verdade é que unha das cousas máis top que ten este festival é o precio, porque, xente, por tan solo 20 euros, ollo a isto, 20 euros tedes 3 días de moita, moita música. E atención porque, como estás vendo en pantalla xa, este é o primeiro adianto do cartel deste ano con nomes tan bestiales como de Luz Casal, Los Cigarros, 21, Fillas de Casandra, Familia Camaño, Sara Socas, Elliot Murphy, Camaños e Mexeras, o incombustible Miguel Costas, que por aí estará, nomes que están dando que falar como Besmaya, Paula Cops, Chica Sobresalto, grupos guapísimos como Terrae, tamén está Chris Barron por aí, a banda de Balbina para os máis peques, Teixibán, Monboy, que me flipa moitísimo, o Valdas Mouras, vai estar a señora DJ, Lontreira, que vos dixen, Lontreira vai estar en todos os putos lados, Hammond York, Arritmia, Santiaguiños de Boimorto e a banda de música de Salceda, que, xente, o sea, isto é un adianto que é absolutamente espectacular. E se unha cousa que ten el Festival de la Luz, que o ano pasado foi a miña primeira edición, é que, joder, como estades vendo, combina moi ben grupos que poden mover masas ou que poden atraer xente, como pode ser o tipo de 21 ou Los Cigarros, que poden ter bastante xente, grupos galegos que poden mover xente como Fillas de Casandra, Arritmia, cousiñas menos vistas, como pode ser Terrae, cousas que aquí en Galicia son difíciles de ver, como Besmaya ou Paula Cops, talentazo como de Camaño e Meixeiras, ou incombustibles como Miguel Costa, su familia Camaño, e de verdade que é un festival que eu xa vos digo, ano pasado eu pasei no de puta madre, polo precio, con que vos guste un par de grupos, ides a disfrutar moitísimo, porque aparte hai un ambiente ali entre a xente que non se viu, eu non vin en ningún outro festival, máis alá do Oso do Mar, pero o Oso do Mar xa é unha entidade totalmente distinta a isto, o Oso do Mar xa traspasa calquera tipo de definición de festival, pero o Festival da Luz é unha cousa porque sendo numeroso, sendo con moita xente e existindo tanta variedade, porque é un cartel moi ecléptico, un cartel que hai rap, hai pop, hai rock, hai cousas hai moita música tradicional e tendo tanta variedade de público, a xente que vai ali é ultra mega respetuosa co que está pasando no escenario. A xente non é como nos festivales tipo Son do Camiño ou Morriña, que a xente se move, o sea, se queda quieta diante, senón que aquí, pois, oye, a xente quere ver a 21, vai estar diante, acaba a 21 e vai marchar porque despois van vir Fillas de Casandra, a xente quere ver a Fillas de Casandra, pois vai esperar a que estén, e eso, joder, está, a verdade que moi, moi, moi guai. Grupos así destacados que eu, mira, empecé a falar
cando está preparando vou falar do Festival da Luz, dixen, joder, que grupos destacar? É que é imposible realmente destacar un grupo, é moi complicado destacar un grupo, porque todos do que hai aquí creo que son moi interesantes, pero se vos teño que poñer, por exemplo, unha canción para que agora, pois digamos, hostia, pois me interesaría ir, pois mira, vos vou poñer dúas cancións, porque así vou a coller algo de beber, vou coller un pouquiño de auga para beber, vos vou poñer dúas cancións, unha mentras vou a coller auga e a outra mentras fago outra cousa. Antes de poñer as cancións, claro, que non vos dixen, onde comprar as entradas? As entradas, xente, as podes comprar na páxina web festivaldaluz.es ou .com, festivaldaluz.es, xente, www.festivaldelaluz.es, xa vos digo, abonos, 30 pavos, non vos va da olla do que ides a disfrutar.